Que sí, que había que decirlo, que a Nakiro did it first. Que a apropiación cultural non é de agora, que parece que agora que Rosalía é esta que inventou a apropiación cultural no Estado español, e, bueno, nada máis longe da realidade. Que a outros se lle fixeron un camiño e sin ninguna crítica desas nin hostias. Bueno, xa sei que a choia esta da apropiación cultural é moi de hai 4 meses, por aí, 5 meses. Pero, bueno, xa vou algo bella e fai-me falta tempo para asimilar esas cousas. A ver, delimitar o que é a cousa esta da apropiación cultural é bastante así chungo, porque hai xente que fala de intercambio cultural, é outra de apropiación, de ai mi má, pa min ese, pa min agora, mi jota. Pero bueno, polo que pude ver así en Wikipedia e nas miñas fontes contrastadas, dan así unha aproximación máis ou menos fiable. Pois o rollo é que unha cultura maioritaria ou hexemónica pille movidas culturales de outra cultura marxinada por estes propios elementos, illándoos do entorno onde naceron, porque claro, a ver, sin este entorno son considerados guais, e así, entonces mola, pues, para sacar cartos ou para ser guai ou deses, non sabes? Poñendo isto como premisa, podemos poñer así algún exemplo. Pois, por exemplo, que mola moito facerte así un maorito guapo, pero sudacas que se vayan para o seu puto país. Ou que mola moito disfrazarte de xitana en na feira de abril, pero que o puto asco dan as chabolas, e os putos gitanos son os putos ladróns e os putos estafadores. Ou que Ariana Grande vai á feria de Albacete. La gente me dice que para ser de Albacete soy demasiado flamenca. Yo soy taurina y al que no le guste que no mire. Creo que las tradiciones hay que respetarlas. Esta cousa se leva sendo un tema recurrente nos Estados Unidos desde así un cachiño. Lijado ás movidas raciais tochumas que teñen ali, lijado ás Black Lives Matter e cousas desas. E bueno, aquí no contexto da península ibérica, pues temos o caso recente aquí de Rosalía. Rosalía Tratrá, non Rosalía de Castro, que xa lle hai que poñer apellido para evitar confusións, porque non queremos ser uns lamentables como Cepeda. Pois a tipa esta que diz que leva como 10 anos estudiando flamenco e canta moito flamenco ou flamenco dese Tratrá, canlle paus por todos lados por ser catalana e palla. E recentemente dixo esta cousa nunha entrevista. Pero bueno, que como anteriormente dixen, Nakiro did it first. Porque claro, moitos eran o máximo expoñente da cultura pop galega durante varias décadas, pero a conta de que? Pois a conta do que imos mirar agora. Se chama a isto? Eu diría que se lle podería chamar apropiación cultural. Pero a cousa non acaba aquí. Nin aquí. Hola. Veño a decirvos que estou leda de veros. Gracias por esas caras tan contentas que vexo. Quero borrar cantar. Bueno, non son musicólogo, e non sei a vostedes que lle parece, pero a min isto a muñeira non me sona. E polo que teño entendido, en gallego solo podes facer muñeiras desas. E isto parece de outras culturas. Culturas apropiadas. Bueno, deixo así aberto a interpretación e reflexión personal, que despois quedo aquí de hater deses. E bueno, hasta aquí chega o vídeo este, que xa tela, bastante tela ten. E iso, que non banalizar prácticas e símbolos que para outra xente e outras culturas teñen así significado de verdad, aparte de quitar cartos e parecer guai, e ben. En ese día iso.